Gracias a Jacobo e a Carlos, alegro de ver aquí o Centro Comercial e a Eva, felicitalos por esta iniciativa, xa 15 edición, cal quero dicir que estamos consolidados, tal como decía a concelleira Alba, e ademais, oye, o puente de conexión entre a Navidad e o Botelo, é dicir, creamos aí ou enchemos un vacío que moitas veces quedaba aí entre esa actividade navideña, a xente salía, de repente pois acabábase a actividade e o que máis notaba, os que máis o notabades erades sobre todo os hosteleros. Eu creo que esa continuidade é importante, así que pois convidar os veciños e as veciñas do barco e da comarca, lógicamente incluso de fora da comarca, que seguro que se nos van a acercar de fora daqui da comarca de Valdeorras, igual que nós imos moitas veces a outras actividades que hai en outras comarcas.